Moitísimo cuidado, queremos a todo o mundo de volta na casa. 7:34 da tarde. Estades vendo aquí isto, verdade? Cabeza adiantada. Mirade para aí, por favor, esta postura que temos moitos mirando o móvil, non nos decatamos, collemos o móvil e efectivamente comezamos a mirar así para él, estamos minutos e minutos e isto supón un dolor terrible para as nosas cervicais, dor de cabeza e tamén de costas. Coñécese como a síndrome da cabeza adiantada, María. Carai, nos temos, e hai que poñerlle solución. Hai que poñerlle solución porque é máis que habitual adoptar este tipo de posturas e desde logo que conlevan riscos importantes para a saúde. Así que vamos falar de todos eles co fisioterapeuta Sergio Vega. Moi boas tardes. Moi boas tardes. Sergio, imagino que estas posturas convértense en perigosas para a saúde cando estamos moito tempo así, con esa mesma postura, non? Sí, correcto, efectivamente. Xa máis que a postura en concreta que temos, non, é o tempo que mantemos a postura. Non existe unha postura perfecta como tal para coller o teléfono, sí que é certo que podemos ter certos cuidados, non, de non mirar o teléfono coa cabeza moi flexionada ou ao revés, moi extendida, tratar de sempre mirar neutro, pero o máis importante ao final é tratar de fluir un poquinho no exercicio, no que é o exercicio de mirar o teléfono, non? Pois moverte en diferentes posicións, non estar moito tempo nin hacia baixo, nin hacia arriba, ou neutral, ou cambiar. Digamos que para que a xente se va na casa, a postura é mala, sí, pero se que vamos cambiando de postura, nin tan mal, non? Efectivamente. Ao final o problema é o manter esa postura nun longo período de tempo. Eu son moi cabezota e claro, eu collo o móvil e empezo a mirar aí reels e vídeos, estou co móvil e digo, oi, que dixo na hora galega Sergio que hai que ir movéndose, pero eu non me dou conta, estou así todo o tempo. Que pasa cando levanta a cabeza, incluso me pode dar algún mareo. Que podemos facer? Correcto. Bueno, o principal é, ao final, que pasa? A día de hoxe, a maioría dos traballos son sedentarios. A maioría de ocio, non a maioría, pero gran parte do ocio tamén faise co teléfono. Pasamos horas. De feito, de media en España utilizamos o teléfono unhas 4 horas ao día. É unha barbaridade. É moito, sí. É moito. Non nos damos conta porque ao final é repartido ao longo do día, pero mellor hai momentos pois, que botamos, eu que sei, 40 minutos mirando o teléfono. E iso, unha postura mantida é unha barbaridade, non? Que podemos facer para contrarrestar isto? Xa me doi, xa o fixen mal. Efectivamente. Que podemos facer? Pois, por outra parte, algún exercicio un pouco que compense ese dano, non? Que vai a ser? Pois exercicios posturais e exercicios tamén de forza. Iso vai nos axudar non a cambiar a postura, pero sí nos vai axudar un pouco a que esa postura seña menos dolorosa, por así decirlo, vale? Bueno, vamos a estar máis cómodos en calquera outra postura tamén. Claro que é difícil manter o móvil así a altura dos ollos, non? Se temos que ter así é complicado, tamén nos poden doer os brazos. Digamos que ter a altura dos ollos, digamos que é o que está de libro, non? Sería o ideal, a altura dos ollos, mirada horizontal respecto ao chan, ombros lexos da cabeza, non estar aquí, que ao final o problema tamén xa non é só a cervicais, son os ombros, tendemos a antepulsión dos ombros. Que é a antepulsión? A que vayan por diante do corpo. Facer así, non? Eso é, que fai iso ao final? Querarnos un acortamento na musculatura máis alta, non? E iso conleva pois outros problemas a nivel das costas xa hacia baixo, dorsal e lumbar. Imos de axudar a xente da casa. Que podo facer? O que dicías, tes ese dor de hombros, que podemos facer algunha postura, recuperar a forma rapidamente, Sergio? Por suposto, mira, poñemos ti como exemplo que suele sufrir. A ver, veña. Que facemos rápido? Mira, a ver, conejillo de Indias. canto máis... Estou así, xa veño así. Correcto, pois que é o que máis se sufre, non? Cando estamos co teléfono, as extremas, non? Que ou ben flexionado de todo hacia baixo ou ben hacia arriba, vale? Pero onde máis dano nos provocamos é cando estamos, por exemplo, na cama mirando aquí arriba. Como vamos a contrarrestar eso? Vamos a facer un exercicio de doble mentón, se chama, que é meter a barbilla levando os sombreiros para atrás, palmas das mans que miren hacia adiante e aguantamos facendo forza hacia dentro co mentón uns 4 ou 5 segundos e relaxamos a posición natural. Natural non é volver a ascender o mentón arriba, vale? É soltar, non un pouco. Vale, eso facemos unhas 10, 12 repeticións, 2 ou 3 veces ao día e xa vamos notar un cambio. Mentón, se nota aí a papada. Eso é, sacamos papada, efectivamente. Bueno, o remedio perfecto para cousas cotidianas como é utilizar o teléfono, pero, por exemplo, imos á compra. Correcto. Claro, hai que cargar coas bolsas, non queda outra. Eso sei non facer eu. Como facemos? Veña, a ver. Vide comigo. Ai, nós tamén imos. Aquí non me vai ensinar Sergio nada, pero vamos a ver, vai vir sempre aquí a ver unhas bolsas da compra que teño por aquí. Esperade por aí, porque mira. A ver. Gracias. E veñen cargadas. Mira, caramba. Teño aquí estas bolsas, Sergio, vas me dar un 10. Perfecto. Eu estou no súper, xa paguei na caixa, pim.
E collo, eu que son diestro, sempre fago isto na man dereita porque aquí hai forza, e vou así para casa. Perfecto. Estás te rindo de mí, estou facendo fatal. A ver, non é a mellor forma, hai de dicilo. E logo por qué? Por qué? Porque ao final estamos metendo todo o peso dun lado do corpo. Vale, non habría problema se temos un estado físico moi bo, non? Que non é o caso. Bueno, non quería decir... Campouse, e agora xa está dito. Entón, como suplimos... Ahora sí que me doy Ai, todo. espiño. Como suplimos eso? Pois primeiro, como collemos a bolsa, non? Veña. Para evitar dores de costas, sobre todo Eu fixen así. da zona lumbar, efectivamente. Tirei para arriba. Vale, non está mal de todo, vale, pero podémolo mellorar aínda. Como? Mira, primeiro pon unha bolsiña a cada lado do corpo. Vale, sí, é verdade. Ai, equilibrando o peso. Eso é, Ai, vale. bueno. E ahora, que así? tes máis forza, polo xeral, nas pernas ou nas lumbares, pensando que non faz exercicio físico, por así Tiro decirlo. nas En que pernas. diría? Eu tiro Nas nas pernas, pernas, non? sí. Vale, pois logo que vas a facer? Vas a agachar, Vale. doblando ben os xeonllos, doblando ben as cadeiras, Sí. e os, tiro para e arriba. os nocellos. Vale, pero basta baixar un pouquiño máis. Como unhas sentadillas, tiño, Como baixa unha para sentadilla. baixo. Bueno, as asas están bastante altas, permite estar aí Vale, arriba, pero veña. a espalda máis vertical e aí facemos forza coas pernas para arriba. Veña. No, sí, vale, sí, é Isto verdade. hai que pensalo moito, Sergio, Correcto. porque así natural non nos sale. No, non nos sale. É certo é que tampouco é que hai que levalo de libro, non? Non hai que facelo sempre así, pero bueno, polo menos sabelo. Axuda, non? Exacto, Bueno. sabelo e telo en conta para cando A xente non o vayamos... fai moi así, verdade, María? No, a xente non fai moi así e de feito quixemos ir sair á rúa, atende Sergio, porque despois miraremoslo contigo a ver que tal o fan. Quixemos ir á rúa para ver como a xente fai esas tarefas do día a día, a ver se temos a postura ou non ver. viciada e sobre todo se a xente ten eso do síndrome da cabeza adiantada por o uso de móviles. Mirade, atendede, porque hai xente que o ten bastante ben interiorizado, mirade. Xa, estabas collendo o móvil como? Ah, así, ¿eh? Juan, como colles o teléfono? Ahora, como crees ti que tes a posición do cuello? Bien. Cogiendo así el móvil, así. Bien. No me duele. Yo le dije el otro día que sobre todo los adolescentes van a acabar así. Ensínanos cómo ibas co móvil. Ah, sí, mirando hacia abajo, duele luego el cuello y todo. Sabes como se hai que poñer, pero falo. Sí, subir o teléfono á altura dos ollos. Yo con la cabeza baja, ta, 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 ta. Pues fatal eso. Fatal. Pero hai que ponerlo así. Claro. Porque si non doblas o pescozo todo e despois a columna. Vale, a ver que temos que facer. Que dolor teño, Isto hai que poñelo así, Ai. á altura da cara e levantar un pouco a cabeza. E non vale. ir así encorvada. Tamén é verdade. Ai, mira, así non me doi, Pois vou, veña, vamos alá. Oh, no me gusta sacarlo porque he tenido accidentes y me estrello contra los árboles. Así. Que é lo malo, porque no ves. Pois eu poño mal. Realmente teño incorrección postural a hora de empregar o móvil. Poñome así. É moi malo para a columna. Ensinádenos aí, como deberíamos facelo exactamente? Seguimos mirando Google Maps, por exemplo. Levantar el móvil en vez de agachar la cabeza, ¿no? Por que non lo facemos? Porque estamos acostumbrados a lo fácil, a lo cómodo, y ya luego para la larga es más incómodo. Os Pero- dolores, normalmente. Pois non, teño un corpo moi agradecido e daquela non teño ese tipo de problemas. Sí, por el cuello precisamente o los dedos. Pero entendes que é malo para a saúde ter así o... Estar mucho tiempo con la cabeza agachada así, pero así es que no ves. Yo intento estirar o voy al fisio, pero aún así... Con el móvil por la calle, ¿cómo habría que ir? No utilizando, no guardando. En que programa sales? Hora galega, despois no móvil búscalo, pero velo así, Así no. Vale. Ten que ver así. Cacheite, o móvil máis en alto, esperanza. Aí, perfecta. Chao, chicas. Chao. Pa outro lado. Hai que ver se está na mira publicidade. Mira ti, que morro. Como que publicidades estamos os demais traballando tú e isto envallado? Fai favor de levantarte. Sigue, que agora non me dou levantado. Ai, mi madriña querida, mira que encerrona nos fixo Espiñoe. Sí, Mira, sí. aproveitamos que o temos aquí tirado no chan, como se estuveran na praia, porque é unha imaxe que se Hombre, repite Sergio, non me dirás que agora non sei tirar na nas praia. praias galegas. E hai de dicir que non é a mellor forma de estar tumbado, Ala, tamén xa te che digo. sacou de Veña, feto, xa dalle, non é veña. esa postura. A ver, como a ten ver, que eso poñer fai. Espiño? Ai, A Dios ver. mío, Espiño, Non fago porque te vas unha, desgraciar. Non, o máis recomendable Sí. sería doblar un pouquiño as rodillas, As rodillas. apoiar os pés no chan. Un poquinho Apoiamos máis- os pés? Sí, un poquinho máis para atrás. Apoia na toalla, un poquinho máis para atrás. Vale. Sí, levo calcetís de Son Goku, señoras e señores. Sí. Túmbate a cabeciña.
Vale, daste conta que queda a barbilla moi arriba? Sí. Vale, pois que vamos facer para evitar eso, para evitar esa sobrecarga cervical? Poñer un mira que pequeno Non me parece cojín. mal, non me parece mal. Tamén he de decir que ahora esta superficie non é o mismo que na praia. Na praia vamos a moldar sempre un pouquiño máis a area ao corpo, non? E xa vai ser un pouquiño máis ergonómico. Vale. Que tamén podemos facer un pequeno montículo con Mira, area. boca abaixo. E boca abaixo, ponte boca abaixo. Como te poñerías ti boca abaixo? Soy como unha balea. Eu boca abaixo estou moi mal a gusto sempre. No, Evito me encanta, poñerme, evito poñerme. Hei de decir que esta ainda é peor que a anterior. Adiós. Vale, que está pasando aquí? Aquí estamos xerando unha curvatura moi forte na zona lumbar, non? E igualmente na cervical. Que debemos de facer para evitar esta curvatura tan pronunciada? Pois o mesmo, pero quizás un cojín un poquinho máis forte ou mesmo coa area, facer un pequeno montículo debaixo do abdomen. Na barriga, Na barriga, levanta o abdomen. A ver. Metemos iso aí, isto xa nos vai corrixir un pouquiño esta curvatura. Non me parece mal, Coas cervicais, esa non é a mellor posición, obviamente. Vamos tratar, polo menos, de ir rotando. Mirar a un ladiño, mirar a outro, pero non botar así horas, porque eso senón despois non te vas a levantar. Veña, levántate, que temos aquí unha silla que a xente tamén se senta na silla. Pero tamén non te queres sentar na silla. Séntate aí a ver como te sentarías. Veña. María, non te queres sentar ti un pouco? Non, que eu levo tacón moi grande. Pero eu son unha señora de playa que teño... A vivir, Galicia. Vale, he de decir que de momento é como mellor te vin colocado. O sea, se estaría ben ou non? No. Ai, non. Podemos corrixir algunha cousiña, vale? Eres moi estricta, Sergio. Estou na praia. Como primeiro que corriximos cando estábamos boca arriba. Sí. Rodillas, doblámoslas. A ver. Apoyamos. Entón xa me pés no chan. pedir o corpo un pouco máis para arriba. Efectivamente. Claro. Levamos as cadeiras un pouquiño máis ao ángulo da silla, vale? Vai, señor. carai. Efectivamente. Muy Vamos ter unha posición de sentados, pero un pouco máis activa. Vale. Os pés un pouquiño máis atrás, para ter un pouquiño máis de flexión de cadeira. Vamos a evitar esos corrernos polo asiento. É super importante tratar de manter os ombriños pegados un pouco á cadeira, unha posición un pouco activa, non enrolalos hacia Non adiante. está así tirado. Efectivamente, que non tendan a ir para adiante, senón que tendan a apoiar na cadeira. Vale. Pois tomamos nota, Sergio, Eu creo que queda moito verán por diante para María. tomar nota e cumplir. No, levántate inmediatamente, non teñas Dallas morro. grazas a Sergio, que foi moi Ai, majo. Dios mío, Hoxe non Sergio. aprobei. Sergio Vega, fisioterapeuta, moitísimas gracias por estar hoxe con nos na Hora Galega. Gracias a Esperamos vos. veces a ver se ao final do verán melloramos algo. Estupendo, maravilla, vémonos. Gracias, Sergio. Gracias a vos.